paseo que fixen aquí a un pino que está aquí cerca de onde vivo eu e que me ten fascinado e que vou moitas veces ali a facer fotos nesa zona, e aquel día pois estaban as pingas todas do rexío nunha planta que hai ali que realmente ainda non sei moi ben nin como se chama, pero que non vin en moitos máis sitios por aquí cerca, pero que ali hai unha pequena concentración delas, e deixou todas estas pingas que me fascinaron. E entón fixen varias fotos e ao chegar a casa e velas con calma surxiu a posibilidade de facer unha pequeniña publicación. Estas publicacións que aprendimos, non, destas que fai Emilio Araúxo, estas fantásticas xoias que el fai e que regala, que son publicacións mínimas, pero que el as enche de un contido fantástico. Entonces, un pouco inspirado nestas publicacións que fai el. Tamén Celso ten feito así algunha para agasallar, un moi bo amigo que se chama Fernando Fuentes de Valladolid. Bueno, pois decidí facer pois nada, isto, ben vedes, é un libro mínimo, tamén para que se poidera enviar facilmente por correo postal a toda a xente querida. A idea era esa, simplemente pois facer eso, un agasallo para a xente a que aprecio, un pequeno agasallo de Nadal. Gustou moito e de repente pois dixen estaría ben ao mellor facer unha versión digital e compartila por se alguén máis a quere ver, disfrutar e se pode gustar ou criticar ou que sexa, non? Unha pequeniña frase que é a que contextualiza o libro e non me lo vou ensinar para que a vexades despois, e despois esas fotos das pingas de auga, non? Nesta vegetación. Neste Nadal que sempre todo o mundo busca presumir de ter o mellor alumbrado, non? Pois eu propuxen regalar estas pequenas luces naturais en forma de